Este é o estado no que quedou o vehículo de David Valqui, veciño de Pontevedra, o pasado 8 de febreiro. O seu foi un dos coches afectados polo lanzamento de pedras á P9 dende unha pasarela peonil que se rexistrou en Vigo. Sobre las 10 de la noche salí por el túnel que está de Vialia, entonces me incorporé a la AP9 y al pasar más o menos el segundo túnel sentí una lluvia de piedras en el coche. Me bajé así con la impresión, miré para ver qué había pasado y entonces volví a escuchar las piedras y en ese momento me asusté, me fui corriendo al coche y me fui más para adelante. Xa parado, deu aviso á Policía Nacional. Ata o lugar chegou persoal de Audasa, concesionaria da AP9, que tomou nota do suceso. Los de Audasa me pidieron los datos, tomaron fotos y me dijeron que continuase un poco más adelante hacia una estrada que es para los coches estropeados y me di con la sorpresa que habían cuatro vehículos más. Ían tamén no coche a muller de Valqui e os seus fillos, unha nena de 8 anos e un neno de 2. Só se rexistraron danos persoais, pero para todos o susto foi importante. Quedó con el parabrisas casi todo reventado, un golpe adelante en la parrilla de una pedrada, y al costado donde iba la silla del niño, en la puerta de donde va el niño, también recibió una pedrada un poco más abajo del cristal. En el susto, la niña se acordaba 2, 3 días y echaba a llorar, porque eso de verdad fue algo muy terrible en ese momento. Pero os danos que sufriu o vehículo tiveron un efecto colateral. Ao non poder circular con el, David perdeu o traballo que conseguira en Porriño por non ter medio de transporte. Tardou un tempo en reunir os cartos necesarios para asumir o arranxo do parabrisas, xa que ninguén se fixo responsable. Yo me quedé sin trabajo, Audasa me envió una carta que no se hacía responsable de los daños y hasta ahora no tengo ni conocimiento ni de mi aseguradora. O sea, me quedé ahí. Ahora reparé el coche por mi cuenta, solo cambié el parabrisas y de momento para ir tirando, para ir a las entrevistas de trabajo y tal. Case un mes despois do sucedido, este veciño de Pontevedra non tivo máis noticias nin da Policía Nacional de Vigo, que investigou os feitos na procura de identificar os responsables, nin de Audasa, nin do seu seguro. Intentaré comunicarme con mi aseguradora y si no, pues solicitar a algún abogado de oficio, porque esto no puede quedar así. Yo, como cliente que soy de la autopista, porque iba a trabajar y entonces me siento indignado por no tener respuesta de ellos. Para facer fronte á reparación do vehículo, David puxo en marcha unha campaña de recadación de fondos a través da web GoFundMe. Aquí recibiu varias doazóns de particulares que o axudaron a afrontar este gasto.